A razón deste encontro foi avaliar cal é a situación actual dos traballadores e as traballadoras de aquí de Endesa das Pontes en relación a dous temas concretos e que lles afectan moi directamente. En primeiro lugar, unha sentencia que acaba de salir con relación á protección social dos antigos traballadores de Endesa e, en segundo lugar, a proxección do presente e cara ao futuro con relación a esta comarca. Entonces, comeza, se vos parece, dando conta da situación que levan vivido nas últimas semanas, nos últimos días e das movilizacións que están levando a cabo e despois explicámonos tamén a valoración política do encontro. Bueno, bos días, son Luís Varela, presidente do Comité de Empresa. Primeiramente, queremos, en nombre do Comité, agradecerlle ao Grupo En Mareas que viñera ás Pontes e interesarse pola nosa problemática. Como un pouquiño xa, bueno, moi conocida non é porque non nos deixan salir ali a donde queremos chegar sempre. Levamos 18 meses negociando un convenio, un convenio que deixou, diríamos, a empresa por motivos da reforma laboral deixou de caer e desta maneira poderlle meter a man no bolsillo, diríamos así, crudamente, a todos os traballadores en activo e, sobre todo, aos traballadores que gozaban da protección de un convenio que, por motivo desa reforma, se deixou de caer e agora, lógicamente, non teñen ese paraguas protector. Nos estamos peleando, levamos 6 ou 7 manifestacións, viaxes a Madrid, fomos á Embaixada Italiana, a sede de Endesa. O viernes pasado estuvimos na Xunta de Accionistas donde deixamos ver as nosas diferencias ca empresa, donde reclamamos que haxa un convenio, unha estabilidade e que todo o mundo goce das proteccións que tiñan no seu momento, tanto os activos como os que están xa prejubilados. E ao mesmo tempo tamén reclamar un proxecto de futuro e aí é onde de alguna maneira lles pedimos tamén a convivencia cos partidos políticos que de alguna maneira son os que teñen que tirar as directrices con respecto ás empresas e con respecto ao sistema eléctrico, donde estamos todos un pouco inmersos. Por nosa parte, valoramos como profundamente injusto que aqueles traballadores que contribuíron a levantar a empresa no seu momento das Pontes agora estean sufrindo unha desprotección social como consecuencia das reformas laborais que aprobaron primeiro o Partido Socialista e logo o Partido Popular. Consideramos indispensable, e así nos comprometimos cos traballadores e cas traballadoras das Pontes, a derrogar inmediatamente as dúas reformas laborais que están facendo con que agora a falta de ultractividade dos convenios dea lugar a esta desprotección que dá lugar a que xente que xa está xubilada, que tiña unhas expectativas vitais, agora as vexa truncadas simplemente para que a empresa siga engordando os seus beneficios. En segundo lugar, e mirando para o futuro, desde Marea queremos unha transición enerxética xusta. Temos desde o ano 2012 paralizados os fondos Miner por parte do Partido Popular, que tiña que ter librado 54 millóns de euros para investimentos que nunca chegaron. Que é o que propoñemos desde Marea? En primeiro lugar, que ese compromiso orzamentario nos orzamentos xerais do Estado para o ano que ven se cumpla e se execute en dúas liñas complementarias. En primeiro lugar, asegurar a formación e a reciclaxe dos traballadores e das traballadoras, non solamente daqueles que están en activo, sino tamén da xente nova que ainda non se incorporou ás labores da fábrica. E en segundo lugar, que esa xente reciclada e mellor formada ou formada xa tamén noutras liñas poda integrarse en liñas de produción que teñan que ver cun plan industrial que se asente necesariamente na comarca das Pontes e vinculada tamén a Ferrolterra, nun sector concreto que é o que ten futuro, que é o das enerxías renovables, onde presentamos un plan para eólica mariña para Ferrolterra para convertilo nun hub punteiro a nivel mundial. Nos pensamos que este é o camiño, afondar na idea das enerxías renovables, reciclar os traballadores e as traballadoras, porque o que nós non queremos é que o fin do ciclo da vida de determinadas centrais leve á emigración dos traballadores e as traballadoras e da poboación da comarca. Queremos que teñan oportunidades de traballar, de facelo xa, porque esa transición non se pode esperar a que se produza o ano 2035 ou 2045, ten que producirse xa, e hai un sector concreto que podría asumir o que é o das enerxías renovables. Por iso pedimos unha concreción dun plan industrial para toda a comarca das Pontes e de Ferrolterra que teña que ver coas enerxías renovables e que, polo tanto, xenere expectativas de futuro para que a xente non teña que emigrar. Convencer de que Galicia ten que ser un país pobre, o sea, que o progreso ten que ir ao Mediterráneo, a Madrid, ao País Vasco.
E claro, eu cando falo con compañeiros, enseñeiros, porque traballan en toda Europa, e dixo, vamos a ver, esa zona de Ferrolterra, as Pontes, ten unha fábrica de aluminio, ten traballadores formados na industria eléctrica, como pasa aquí en as Pontes, de máximo nivel, teñen unha planta de siderúrxica como Mgasa, teñen unha ría para poder desenvolver calquer tipo de actividade industrial, teñen un dos mellores astileros do mundo. Como pode ser posible que alguén, ese hub con un radio de 50 kilómetros, que, vamos, se o tiveran en Alemania, este sería o primeiro plan de desenvolvemento que ponía en marcha de cara, como decía Luis, de industria renovable, como é que aquí non o temos claro? O sea, que hai que romper esa dinámica de que Galicia pois ten que ser un país subsidiado, e iso é fundamental, e poñer en valor o que temos, porque claro, cando visitas estas factorías, cando visitas Alcoa, cando visitas Navantia, e ves un nivel enorme tecnolóxico de persoal formado, bueno, evidenciase que de verdade é oportunidade. O que falta é decisión política e orzamentos. O sea, a decisión política é fundamental, pero depois, non como pasou no proxecto de orzamentos do Partido Socialista, que Marea votou en contra, que todas estas cousas estaban esquecidas.